Moi boas cosmicoides, benvidos e benvidas a un novo vídeo. No día de hoxe atopámonos nun segundo capítulo de Visto nas redes. E bueno, como no anterior, pois veremos iso, algunhas cousas que me atopei por aí polas redes sociais, Twitter, sobre todo, Twitter. Tiña máis cousas das que metín aquí, pero, bueno, é que estiven borrando cousas no móvil e ao final borráronse outras e, bueno, volvín a buscar algunhas, pero creo que as que teño chegan. Como a que temos aquí, un Estatuto de Autonomía edición bilingüe, sí, o de Galicia, edición bilingüe que levou outro día o señor Abel Caballero a sesión plenaria, ao pleno ese de investidura. E bueno, home, está ben que o leves, pero, por favor, non leves unha edición bilingüe porque queda feo, non? A verdade é que o tipo, bueno, non fixo con mala intención, pero, en fin. Bueno, despois por aquí trouxe unha cousa que me chamou a atención, bueno, non me chamou a atención, pero gustoume esta de Orgullo Galego. Bueno, basicamente algo que dicía Miro Pereira, bueno, lédelo aí, non sei, causoume gracia, entonces por eso o puxen tamén, porque non falta razón, porque evidentemente vai arder o que el prenda. Nin sei ler, bueno, non estaba lendo. Iso que vai arder onde el prenda lume, é evidente que sí, claro, grande Miro Pereira. Nos deportes tamén se poden ver cousas ben curiosas, certamente que sí. E bueno, é o caso do que aconteceu outro día no programa este, o Chiringuito, que se emite en Mega. Entón o señor Brais do Val, eu cando vin moito me rí, decidiu enviarlle unha foto de Galloso e, bueno, así o fixo. E, bueno, últimamente estaban poñendo imaxes ao non poder ir público, que, bueno, ti podes enviar unha imaxe ou ainda podes enviar por correo e poñenche ali na grada. E, ademais, ao final do programa, bueno, pois desvelaban quen era o intruso, porque, bueno, aparecía a foto dun famoso, e resulta que, en teoría, ese día era Ancelotti. Pero claro, como o crack de Brais do Val lle enviou a foto de Galloso, parece ser que había dous. E así foi como o señor Galloso estivo unha noite infiltrado no Chiringuito. A verdade é que desde aquí, sinceramente, Brais do Val, teuche que dar a máis sincera noraboa porque eres un magnífico, non sei, eres un crack, tío. E nos deportes, pois tamén temos o novo deporte olímpico que estará nos próximos Xogos Olímpicos, que non sei onde son, creo que son en Tokio. Pois sí, temos basicamente un deporte que se basea en coller unha cinta de correr e tirarse a auga. Bueno, eu non teño máis que comentar, a verdade é que eu cando vi é que a tipa vai metida nunha cesta, increíble. Bueno, non teño moito que comentar porque sinceramente escachei a rir, bueno, que xa se ve, é increíble, non sei, encantoume, sinceramente. Realmente, pois non vos vou mentir, pero gustaríame probalo, sí, creo que é un gran deporte. E agora, algo que, bueno, que me parece importante incluílo aquí, que, bueno, como sei, a Federación Brasileira de Fútbol pagará igual a selección masculina que a femenina. Creo que é unha noticia moi importante, iso, pois, que é unha gran noticia, porque, bueno, é un paso que estamos dando, que está dando importante para que exista igualdade, esa igualdade que se reivindica entre homes e mulleres no fútbol e en outros espaços. Que conste que non sei canto cobran, pero eu creo que se debería diminuir o soldo dos xogadores masculinos, que cobran demasiado, diría eu, e non aumentar o das xogadores femininas. Igualalo, pero por baixo, pero bueno, cada un que fajan o que vexan, en fin. Nos deportes tamén, o señor Iago Aspas invítanos a gañar unha camiseta con unha naturalidade increíble no vídeo que fixo. De verdade, creo que causa moita gracia a súa naturalidade, que ademais o que subiu, non sei que subiu, vino en Twitter, comentaba iso, que Iago Aspas era moi natural, e sí, claramente que é moi natural. Queres gañar unha camiseta do Celta? É imposible, non? Botas a polo teu nome favorito da cidade deportiva. Bueno, acabando cos deportes, pois pareceme importante tamén comentar algo que me molou tamén bastante, e, bueno, é isto que aparece por aquí, o horóscopo celta. A verdade é que nunca o vira e creo que está bastante interesante. A partir de agora é mellor usar este. Bueno, un dato curioso, bueno, non é curioso nin é nada, pero
mirando, pois iso, podo diciros que eu son un falcón. Sentime bastante ben cando souben o que era. Se os apetece tamén podes deixar en comentarios que símbolo, que animal sodes vos, segundo o horóscopo salta. Moi interesante, mira, nunca deixas de aprender, o certo que non coñecía, pareceme moi bonito este horóscopo. Bueno, outra cousa que é moi importante de cara ao próximo curso, bueno, como sabemos, estamos nunha situación de pandemia esta do coronavirus, a ver se se vai dunha vez. Entón, claro, aquí a solución que se dá, bueno, que se dou, polo que pon aquí, era facer Erasmus online. Os estudantes non viaxan, non, seguen dende a casa, bueno, pois iso, as clases das universidades as que ian ir. Sí, está moi ben, pero claro, o problema é a festa, ora, como se fai a festa? Pois tranquilos e tranquilas, en Twitter está a solución. Xa fai que non xogo este xogo, pero si, aí o tedes, festas en Xukis ou Jabo, o que sexa, a verdade é moi original, é unha idea moi boa, xa sabedes, estudantes que vaiades de Erasmus, as festas a partir de agora serán virtuais tamén. Que conste que con este xogo coñecías a xente, non sei se se podía interactuar no chat, creo que sí, pero, bueno, iso, teño xogado bastante así, podías facer amigos e amigas. Non sei se isto cabrará aos estudantes e as estudantes, pero, bueno, esperemos que non se cabren tanto como a don Pedro, que está moi desquiciado co tema da represión do goberno, este comunismo infernal polo tema do tabaco, do viño, de todo, increíble. Don Pedro, desde aquí, por favor, eres un... Pero empezaron con tabaco, empezaron con viño, empezaron con alimentarse, que estamos alimentados, que estamos a un comunismo infernal, con a guerra vai isto, poñer unha bomba atómica. Eso digo tú, que está a haber unha bomba atómica. Para él a solución é lanzar unha bomba atómica que todos acaben, porque estamos vivindo nun comunismo infernal. Increíble, é un xenio este home. Despois o que estamos vendo aquí é unha imaxe, unhas imaxes que, bueno, puxenas basicamente porque me causaron moita gracia, parece un chiste bastante malo, pero é que vendo así diste, wow, que currada. E temos por unha parte o BOE e por outra parte o DOG, son dous documentos, o BOE é, bueno, Boletín Oficial de Estado, e tamén é un instrumento que se xuntas a O, e o CAN é un DOG, CAN en inglés, que son as siglas de Diario Oficial de Galicia. Que chiste. Justo vos a xeografía? A min tampouco. Pero os das televisións estatais menos, porque, bueno, en xeografía un cero. O lugar, Ourense, a ver, puxen isto porque é bastante curioso, pero, bueno, é o mesmo de sempre. Xa son os míticos fallos que aparecen en La Sexta e así, pero, bueno, sempre está ben mencionalos. Provincia pertencente a Pontevedra, sempre, que non falle nunca. Agora sábese que, bueno, como nos informan os amigos de Telecinco, creo que é, ou a primeira, non sei que cal é a verdade. Tamén na provincia de Pontevedra, porque parece ser que agora se expandiu, xa chegou, abarcou bastante territorio entre algunhas cidades, a de Santiago de Compostela. Iso, Santiago de Compostela pasa a estar na provincia, agora dixo ben, de Pontevedra, deixa de pertencer á provincia da Coruña, tedo en conta isto. E, bueno, non sei que manía hai con Pontevedra, debe ser que lle gusta bastante, e La Sexta, pois, parece que Pontedeume agora pertence a Pontevedra. E aquí, relacionado ca xeografía tamén, pois, deixo vos un mapa que me pareceu tamén bastante interesante do século XV, no que temos, pois, aí, Galicia representada, bueno, pois iso non sei, pareceu moi interesante, iso, non teño moito máis que comentar, simplemente como vexades é iso, que aí estábamos nós, home, que aí estábamos, dixei que sí. Moi importante tamén o feito de que fai uns días apareceron orcas pola zona das Rías Baixas, non? Algo tamén que chama a atención. Non sei se para ben ou para mal, porque creo que non é normal velas por aquí, entón se supoño que será que algo estamos facendo mal, porque cando veñen estes animais seguramente sexa debido ao cambio climático. De que, bueno, ao mellor estou falando así, non sei, ao mellor sí que é normal, verse de vez en cuando, pero é moi raro, entón por iso chamaron a atención. Pero, bueno, claro,
souberan a quen atacar, non? O barco da armada, fixeron moi ben, efectivamente. Os caslistas que sabían, pois iso, quen era o inimigo, sabían ben. Bueno, é interesante que vexades os vídeos que hai por aí polo Twitter, porque iso, como din aquí, iso, como falaba en castelán, pois claro, tú tivelles que comer o timón para non deixalos avanzar co seu imperialismo do castelán. E bueno, realmente aquí tendes o vídeo, sinceramente pareceme espectacular, ou seja, non sei, gustaríame moitísimo ver algún animal destes por aquí, porque son, aparte moi bonitos, non sei, é moi impresionante. Nada, aí tes a grabación, un pouco máis vos teño que dicir acerca disto. Supoño que xa o veríades, pero se non o vistes, pois, iso, que está moi guai. Bueno, aquí temos unha das miñas series de debuxos animados favorita cando era pequeno, creo. Non é outra que Shin-chan. E bueno, collín esta esea porque a verdade é que bueno, non o vi en galego, a verdade. Esta película, creo que é da película de Shin-chan, sí que vin, pero vina en castelán e a verdade é que velo en galego, pois moloume moito porque causa ver, non sei, gracia, máis é moi diferente. E creo que lle dá un punto a favor que é, ou seja, que é moito mellor ver en galego que en castelán, non sei. Bueno, evidentemente. É iso, creo que é mellor ver en galego que en castelán, porque jaña moito. E bueno, deixo-vos por aquí, pois iso, este clip que me gustou pola frase que me causa, non sei, me causou, non sei a vos, pero iso, non ten moito máis que comentar tampouco. E aquí eu non quero ser menos cos do té, así que vos vou poñer mellor música. Temos por aquí a canción de Shin-chan tamén en galego, que sinceramente dalle 1000 voltas á canción en castelán, non é por tirar para a casa, pero é certo. E bueno, pois escoitade e podedes bailar un pouco comigo se queredes. Sinceramente non ten desperdicio, a verdade está moi chula, sinceramente. Bueno, eu non vía Shin-chan en galego, tamén é que me sinto bastante mal, non sei como vía sempre en castelán, porque creo que votaban, non me acordo onde votaban, pero en Neus, sí, era cando votaban en Neus, sempre o vía aí. En fin, comentadme se viedes estas series, por favor. E bueno, para rematar, xa que estamos, pois despídome con esta canción, espero que vos gustara o vídeo, que deixese un like e que vos suscribades, por favor, porque iso, teño gañas de chegar xa aos 300 as 300 subs, polo tanto iso, axudaríame bastante. E o caso é que cando cheque teño pensado facer tamén un vídeo bastante, creo que podemos dicir, bonito e interesante e chulo, que vai ser como unha especie especial, que, bueno, tamén me vai levar o seu tempo, pero iso, que o quero facer, entonces, gustaríame chegar para ilo preparando. Eu despídome con esta canción, vou a bailar un pouco, así que bailar comigo. O dito, podes comentar calquera cousa nos comentarios, se vos gustou deixar un like, suscribirvos e todo iso, que é gratis todo. Doraemon ten un peto máxico e o gato do espacio que chegou aquí. Doraemon ten un peto máxico. Doraemon, o gato cósmico. Que chegou aquí e pode facer realidade todos os teus soños. Robos e máquinas voadoras.